non estamos en Australia, aínda que o parecera, Si, xa sei que hai eucaliptos, hai acacia negra, que máis bien que a Australia pertenecería a Tasmania, hai outras ervas e plantas de fora, exóticas e invasoras, pero estamos en Coiro, San Salvador de Coiro, a parroquia de Cangas, que presenta un carballal que é o máis extenso no sur da Galicia costeira e é moi interesante neste aspecto. A pesar de estar flanqueados por flora exótica e invasora representada por estas preciosas árbores, que non deixa de ser preciosas a pesar de ser invasoras, nos vamos a chegar a un carballal senlleiro, cheo de especies de carballos de moita edad que fan deste lugar un dos máis interesantes botánicamente, como xa digo, da costa do sur de Galicia. Vinde con nós o próximo día 25 de marzo, ca Senda do Moucho.